Ola, boa tarde. Unha vez máis, volvemos con estas pequenas emisións desde a canle de CNT Galiza sobre o conflito laboral que está plantexado polas traballadoras do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar. Hoxe vamos a falar un pouco das novidades sobre a folga que había convocada para este luns 6 de setembro, en principio coincidindo coa apertura do curso. Eh, Coincidindo con isto, hoxe temos pola parte da sección sindical do consorcio a Elia Ladra, que xa ten estado por aquí máis veces. Ela é traballadora do consorcio e membro do comité de folga desta última, bueno, de todos os comités das folgas que se plantexaron, e foi tamén membro da comisión negociadora sobre esta folga das que foron a negociar por parte do sindicato e do comité de folga ca xerencia do consorcio unha solución a esta folga. Bueno, esta folga foi plantexada despois de dúas folgas anteriores que foran desconvocadas intentando buscar un achegamento nas negociacións por parte da xerencia. Foi convocada no mes de xullo para comezar coincidindo co inicio do curso, e iba a ter unha duración de 4 meses, sendo 15 a folga en períodos de 15 días cada un destes meses. Con isto pretendeuse forzar un pouco a posición do consorcio a esa apertura a negociar e que se vixe na obriga de sentarse co comité de folga, un comité de folga que non se recoñecía como interlocutor e para o que non se lle estaba ofrecendo ningunha solución. Ante esta convocatoria plantexada en termos máis duros e tamén a ameaza de demanda de plantexar conflito colectivo contra a negativa a negociar por parte da xerencia, produciuse por fin este achegamento. Bueno, todo isto o que mellor o vai explicar Elia, e vai explicar todas estas novedades da convocatoria, que o que pasou, que o que vai pasar a continuación, así que sen máis tamén doulle xa a palabra a Elia. Boas, Elia, dinos aí, coméntanos un pouco como ves. Bueno, pois, tal e como di Martín, o pasado martes 31, o comité de folga tuvo unha segunda reunión co xerente do consorcio e con a secretaria xeral da Consellería de Política Social, bueno, para tratar a futura folga que iba a comezar o día 6 de setembro, como di Martín. Nesta segunda reunión, o comité de folga e o consorcio chegan a un acordo de suspensión da folga convocada, acordo que foi ratificado pola Asamblea da CNT onte, día 1. Este acordo que prevé a suspensión da folga para iniciar unha serie de reunións periódicas, reunións quincenais, de negociación da situación excepcional que sufre o persoal do consorcio en fraude de lei. Como di Martín, ata o de agora levamos feitas unhas folgas desde o mes de febreiro, levamos feitas folgas e multitude de movilizacións e, sen embargo, o consorcio non nos recoñecía como interlocutores válidos. Por tanto, para nós isto é un paso importante, sabendo que non é a solución do noso problema e que se acercan momentos de negociacións duras, pero que sí que é un paso importante na nosa loita que, como digo, levamos xa dende o mes de febreiro con diferentes cousas, con diferentes movilizacións e con folgas convocadas. O acordo, como vos digo, recoñece a excepcionalidade do persoal do consorcio e, por tanto, as medidas que se tomen para resolver a súa situación terán que ser tamén excepcionais. Tamén prevé este acordo que, no caso de que estas negociacións non señan de boa fe, a posibilidade de convocar unha nova folga para buscar solucións. Como digo, un gran paso, un gran avance, pero temos que seguir loitando, temos que seguir facéndonos ver con movilizacións na calle e con un futuro incerto, pero con unha porta
aberta cara ao diálogo, que, en definitiva, é o que buscamos dende o principio. Hai unha cuestión moi positiva que tamén recoñece o acordo, e é que estas negociacións non van a versar somente no novo decreto, no decreto que está en vigor ahora mismo, o chamado ICETAZO, ou no decreto ou nas modificacións que poda haber, que, como sabedes, que poden ser en breve, sino que se van a ter en conta toda a normativa que xa está en vigor e que nos poda ser de aplicación. Na primeira xuntanza, que vai a ser xa neste mes de setembro, vamos a levar a nosa reivindicación dende o inicio, que é que todo o persoal do consorcio que está en fraude de lei se quede no seu posto de traballo como persoal a extinguir. Estamos elaborando un dossier xurídico para presentar nesta seguinte xuntanza e para valorar esta posibilidade. Entón, bueno, en resumo, vamos a suspender a folga, e digo suspender porque vamos a ver como son estas negociacións, se realmente estas negociacións son de boa fe, tal e como sí que en varias ocasións manifestou o xerente do consorcio, e vamos a ir vendo, Martín, como van saindo as cousas. Sí, vamos pouco a pouco. De momento, bueno, hai un acordo encima da mesa. Ahora o que falta é exactamente defender a aplicación dese acordo, porque, bueno, antes de entrar un pouco a desgranar o acordo ou a donde pode ir isto, como poden transcorrer ou como consideramos podan transcorrer as primeiras negociacións, eu non sei, Elia, se poderías facer un pequeno apunte sobre como foi valorada tanto a negociación como a convocatoria de folga como o acordo desde a propia sección sindical, porque é importante tamén un pouco destacar estes procesos de participación interna ou de participación desde a propia sección sindical, de forma de que tampouco, de que non se perda o que non se desligue o que a sección sindical, os traballadores e as traballadoras do grupo negociador ou do comité de folga ou estas cuestións, pois tamén un pouco como se valorou, cual foi o proceso de valoración e que valoración se fixo na propia sección sindical deste acordo, deste proceso de negociación. Bueno, pois a verdade é que se valorou moi positivamente, porque nós, o persoal do consorcio, sentíamos que, bueno, pois que non se nos escoitaba, que ni siquiera se tiña en conta que levábamos facendo unha folga desde o mes de febreiro, non? O feito de que se sentaran a negociar con nós se valorou moi positivamente, e tamén se valorou moi positivamente o feito de que calquera acordo que se faga logo se ratifique nunha asamblea e se dé toda a información aos afiliados para que podan tomar decisións, non, como debe de ser. Na asamblea que se celebrou onte, a verdad que, bueno, foi prácticamente unánime o voto favorable para este acordo. Eu considero, non, que como membro do comité de folga que a xente nos apoia, que tal, pero por outra banda tamén confía en nós, e iso é moi importante. Supoño que é pola transparencia a hora de explicar todas as cuestións que vayan surxindo nas diferentes reunións. O persoal do consorcio está moi canso xa de que o mingunén. Levamos anos así, dende o principio prácticamente, e están cansos e estaban dispostos a ir a unha folga, pero tamén valoran o positivo de iniciar estas negociacións, porque de outro xeito e de acercar propostas, non, como se decía na reunión, acercar posturas, perdón, como se dixo na reunión que mantivemos ca xerencia, que, bueno, foi unha cuestión que en varias ocasións tanto o xerente como a secretaria xeral nos dixeron, non? Acercar posturas. Bueno, veremos a ver. Nós temos toda a intención de buscar unha solución para todo o persoal que está en fraude de lei, para todo, cas diferentes casuísticas que poidamos ter. Pero eu considero que, como digo, a valoración por parte dos afiliados é positiva, non?
Ben, correcto, gracias, Elia. Entón, por resaltar, entonces, dous ou tres puntos deste acordo, que xa anotaches ti tamén todos os puntos básicos, pero por incidir un pouco neles, sería importante a primeira cuestión, que é o recoñecemento da especial situación de temporalidade que padece o personal do consorcio. Isto, se recordades, xa no mes de maio, creo, que fixéramos tamén unha charla parecida, non recordo se non era, igual era contigo, bueno, con alguén, non me acordo con quen, sobre a situación do consorcio e afondamos tamén en cual era a especial onde estaba a excepcionalidade e por que demandaba unha solución excepcional. Incluso comentamos, e agora os recordo, que a propia Constitución española non só permite, sino que digamos que incide na necesidade de, como un dos principios constitucionais, de buscar, e isto tamén o dixo o Constitucional, e está nun dos míticos informes de Casas Bamonde, de buscar solucións excepcionais, aunque sean desiguais e diferentes, para casos excepcionais, para conseguir a igualdade para conseguir situacións de igualdade. E iso é así, a desigualdade non se ataca con máis igualdade, porque entonces nos quedaríamos como estamos. A desigualdade se ataca a veces pois con situacións desiguais. De aí hai conceptos así como a discriminación positiva, todo, pero todos son conceptos de que a veces hai que facer situacións excepcionais. Eso é eu creo que é un primeiro triunfo, depois veremos en que queda, unha vez que as negociacións empecen en serio, pero é un primeiro triunfo conseguir este recoñecemento por parte da xerencia do consorcio, non? Recordamos que o consorcio, bueno, hai moitos casos de temporalidade descomunal na administración pública, pero é o único caso que conozco na administración galega ca súa amplitude, o sea, ca amplitude de un servicio tan amplio de casi 1.900 traballadoras na actualidade, non? 1.900. Sí, bueno, 1.800 máis ben, pero bueno, máis ou menos. Que se creou xa para poñer en marcha con máis de 1.000 traballadoras, eso seguro, e que a temporalidade alcanzaba a todo o personal, excepto a dos postos concretos, que eran as xefaturas. Eu non conozco ningún caso de temporalidade tan masiva e donde, ademais, se recoñece a estructuralidade do servicio cando os xefes se lles fai fixos, se lles crea un proceso para fixos. O único outro caso que podo conocer son os dos grupos de emerxencias, que son grupos supramunicipais que dependen de estruturas que aunan varios concellos, pero que se trata de 350 traballadores en total. Non estamos falando desta magnitude, non? Sendo tamén unha barbaridade, non? Pero é unha cuestión un pouco distinta. Entón, esta excepcionalidade é recoñecida polo consorcio. Agora esperamos que na primeira negociación tamén recoñezan que a solución debe de ser excepcional e non se nos remita constantemente a faremos co consorcio o que se nos mande desde función pública ou desde que entendemos que deba ser ratificado. Calquer acordo na administración pública ten que ser ratificado en outros ámbitos, en eses ámbitos, pero bueno, ou nos adecuaremos estrictamente a calquera reforma normativa ou a que diga unha lei. Entendemos tamén outra cousa importante, que o que se poda aplicar polo consorcio debería, por lógica, ser extendido a todo o resto de personal temporal da administración e de calquera administración. Non se trata tampouco de pedir menos para ningún servicio. De feito, o que estamos intentando solicitar en varios outros servicios e que seguramente no futuro tamén saian. Pero, bueno, este primeiro recoñecemento da excepcionalidade creemos que é un punto importante e debe de ser un punto forte desta seguinte, digamos, negociación. O seguinte punto, que tamén é un recoñecemento por parte da propia xerencia do consorcio que se conseguiu arrancar nesta negociación, é que a legalidade actual, tal e como está, independentemente de ninguna reforma do EBEP, pode ser suficiente para buscar unha solución amplia e global para todo o personal en fraude de lei do consorcio. Nese sentido, pois, bueno, depois veremos cuáles son as primeiras posturas que levaremos como mandato da Asamblea, que aí te deixarei un pouco a ti, Elia.
Pero, e logo, o terceiro punto que é importante é que se sigue recoñecendo a existencia do conflito e polo tanto, teñen claro tamén cual é a posición do personal do consorcio, saben que ahora mesmo hai un problema. É importante tamén saber que se ninguneou a propia plantilla do consorcio e, bueno, nos podemos preguntar os motivos de por que se ninguneou. Eu lanzo así a pregunta de se a unos policías ou unos bomberos se los hubiera ninguneado de la misma manera. Le pregunto a función pública, así, en el idioma que entienden. E estou seguro de que non. De que, recordas que tamén se chegou a facer unha campaña de poñervos con bigote, non? Pois sí. Nós temos claro o que dis, Martín, que se fóramos bombeiros, non por bombeiros, sino porque somos mulleres, o temos claro. Se non fóramos o 90% de mulleres as que estamos traballando no consorcio, a situación sería outra. O temos clarísimo, desde o principio destas movilizacións. E iso é unha realidade. E é unha realidade tamén que imaginade que todas estas mulleres do consorcio se quedan na calle, que a edad que temos, cando levamos máis de 10 anos traballando, cando temos cargas persoais, a situación que se crearía, non? Pero nós temos claro eso, Martín, o temos clarísimo. E o temos dito xa públicamente, que se fóramos 1.500 homes, a situación cambiaría. Desde logo no trato, seguro. Vendo tamén cual é que aquí o principio da administración é temporalidade por temporalidade, esperar grandes cousas deles tampouco, de momento. Pero, agora témolos sentados, eso sempre é a primeira parte importante dunha negociación, conseguir sentar a outra parte, que está vamos a outra parte, e entón, cal vai ser, entonces, as primeiras propostas que se levarán a esta negociación? Pois a primeira proposta, que ademais xa se acordou contido na reunión que tivemos o día 31, foi a proposta que levamos reivindicando desde o inicio das nosas movilizacións, e é que todo o persoal que este en fraude no consorcio se quede como persoal a extinguir. Isto quere decir que as persoas que están ocupando unha plaza a van a ocupar mentras ou ata que se jubilen ou ata que deciden cambiar de posto de traballo, pero mentras esteñan esas persoas nesa plaza van a manter o seu posto de traballo. Unha vez que esas persoas non esteñan nesa plaza, a administración fará ca plaza pois o que considere, sacala a concurso, o que considere. Pero non é o que pedimos, porque entendemos que sufrimos tal situación de abuso que non nos poden pedir agora presentarnos a uns procesos selectivos para acceder á administración cando nós xa accedimos á administración, xa estamos dentro da administración. E nunca se nos deu oportunidade, cando se nos tiña que dar, cando a lei marca que se nos ten que dar, a estabilizar os nosos postos de traballo. De feito, houve unha convocatoria de procesos selectivos para estabilizar os nosos postos de traballo e se botou abaixo, no 2009, creo recordar. Se botou abaixo esa convocatoria e dende aquela non houve máis convocatorias ata en decembro de 2020, que foi un pouco o desencadenante de todas estas movilizacións que se están facendo, que estamos facendo as mulleres do consorcio, porque hai que falar con claridade, non? Como digo, vamos a levar esa proposta. Se está preparando desde o sindicato todo o argumentario legal para falalo nesa reunión, para estudialo e de boa fe, tal e como en varias ocasións tamén durante a reunión de negociación que tivemos, tanto o xerente como a secretaria xeral dixeron, e vamos a ver que pasa. Estamos dispostos ou abertos a outras propostas que podan solucionar este problema de temporalidade que temos as mulleres do consorcio. Isto, claro, efectivamente, isto é moi importante. É importante ver que tamén en todo o análisis que desde a sección e sindicatos se fixo do conflito é que, a parte do avance formal da negociación,
non hai ningún avance, ninguna solución, entón tampouco temos por que movernos ni mínimamente da solución que estamos plantexando. A solución que se plantexou sempre é a de personal a extinguir, que é perfectamente o que como definiches tú, é unha forma de estabilización dos puestos de traballo en tanto duren eses puestos de traballo, o sea, en tanto ese personal estea no puesto de traballo, é dicir, sea que cese por xubilación, sea que cese por outros motivos legais, pero que nunca pode cesar porque se lle cubra a plaza nun proceso selectivo, que esa plaza non se pode tomar en conta como se fora unha vacante, non? Entón, é unha forma de estabilización. E eso nos sempre defendimos a súa viabilidade legal. A defendimos desde hai anos. Desde Función Pública sempre se negou que fora viable. Chegaron a preguntarnos polos argumentos, isto é certo, tengo que decir, chegaron a preguntarnos na convocatoria de primeira folga polos argumentos legais que avalarían a figura do persoal a extinguir no consorcio e, bueno, con toda a boa fe mandamos un inicio de argumentario somero, verdad? E non, quero dicir, indiciario simplemente, desde logo non desarrollado, pero sí con todos os puntos clave, o que nunca se tivo resposta. Como nós sabíamos que estaba correctamente, non nos sorprendeu ver que o mismo argumentario que utilizou, por casualidade, pues evidentemente ela non copiou os nosos argumentos, pero é o argumentario exactamente punto por punto que utilizou Casas Bahamonde, a expresidenta do Tribunal Constitucional, para defender a figura do personal a extinguir como unha das solucións viables e legais para o abuso de temporalidade. É lógico que Casas Bahamonde, que sabe do que fala, defende o mesmo argumentario porque o argumento son os 4 ou 5 puntos básicos que a propia legislación actual pon a disposición das administracións para solucionar esta problemática. Tanto así que algunhas administracións xa o puxeron en práctica. Bueno, todo o mundo, o sea, é coñecido o caso da Rioja, que non sei se ahora mesmo está impugnado por outra cuestión, pero unha cuestión de discriminación, creo, bueno, non sei moi ben, non coñezo moi ben o caso e non me vou a meter en líos, pero son máis coñecidos os casos de Cataluña e os casos da Comunidade Valenciana, onde sin ningún problema esta figura se puxo en marcha e activouse e, desde logo, eu creo que a ningún dos servicios da Comunidade Valenciana, ni de Cataluña, ni de ningún outros dos sitios nos que se levou a cabo colapsaron, non se acabou. No se estaban metendo como a veces se dice, porque hai unha idea de que se parece que se quere entrar pola porta de atrás. E o que pasa é que aquí hai un grupo de xente, de centos de personas que entraron pola porta dianteira e se lles dice que non, que ya non vale a maneira, o sea, entraches da maneira que tú me mandaches entrar e agora non vale. E entonces quero decir que exactamente igual que en Valencia, que non hai ningún cuestionamento da xente que entrou desa maneira, que o seu mérito e a súa capacidade están tan demostrados desde o momento en que a administración non se funde, e dicir que levan a cabo correctamente o traballo, tamén o debería de estar no caso do consorcio e extensivamente no resto da administración pública galega, que é outro desastre. Entón, seguiremos en principio nesa negociación valorando, o sea, presentando a figura do personal a extinguir como a solución para todo o mundo, para todo o personal. Sempre dixemos, é certo, que estábamos abertos a escoitar outras alternativas. Eso se dixo por activa e por pasiva. Simplemente as alternativas nunca chegaron. Agora, e tamén é importante dicilo, hai o compromiso de que a primeira reunión de negociación entre o sindicato e a xerencia vai a ser sobre o fondo da viabilidade e a extensión da figura de persoal a extinguir o personal do consorcio que está en abuso de temporalidade. Veremos se no momento dado hai que levar a cabo, poñer encima da mesa outras propostas ou non. De momento non vemos necesidade porque ninguén nos negou a súa viabilidade. Se o consorcio non la demostra nunha negociación, buscaremos solucións, pero de momento non temos nada por que cambiar, non? Pois non, de momento a verdad que non recibimos resposta á multitude
de veces que se lles propuxo e que se lles argumentou esta figura e veremos que pasa. De todos os xeitos, o propio acordo prevé que se estas negociacións non son fructíferas ou non se negocia de boa fe, poderíamos convocar unha nova folga. E isto tamén é un punto importante do acordo, por eso decimos que se trata dunha suspensión para negociar e a ver que pasa, non? E nesas estaremos, nesta primeira reunión de setembro e nas seguintes quincenais que haxa. Vale, correcto, porque outra cuestión sobre esta negociación a destacar é que en principio se vai a desvincular un pouco de calquera reforma normativa que se vai a levar a cabo no futuro. Eu quería ahora tamén un poquinho explicar, porque parece que hai certa incerteza lógica, por cuáles van a ser esas reformas ou en que momento, en que estado están. Como sabe todo o mundo, pois no mes de xullo se publicou, non me acordo o nome concreto, o decreto de medidas urxentes para a reducción da temporalidade no emprego público, que é o coñecido ICETAzo, que que se tramitou como decreto lei no Parlamento, é tipo trámite de urxencia, e bueno, foi adiante, facían basicamente regulaban a temporalidade e non asumían ningunha responsabilidade sobre o problema, pero bueno, eso non vamos a volver a entrar a eso porque xa está falado, e simplemente agora o compromiso do PSOE foi tramitar este mesmo decreto, pero como proxecto de lei, non? Isto foi o que se publicou o día 31 de agosto, o proxecto de lei, para que agora sexa pase un trámite de enmendas polo resto dos partidos e logo sexa sometido a votación e tal. Pero, en principio, o que se ten publicado é exactamente o mismo texto, non cambia absolutamente nada respecto do publicado no BOE de 13 de xullo, de 7 de xullo. Por lo tanto, de momento a situación pode ser algo exactamente igual. Sabedes que logo houve un anuncio na prensa, un anuncio a través da prensa, parece que o goberno, máis que tomarse as cousas en serio, anuncia en prensa cuáles son as súas intencións, donde dicen que se va a facer habilitar un gran proceso de estabilización e onde se falaba dos concursos para o personal con antigüedade superior a 10 anos e tal. Bueno, de momento eso que foi adiado hasta que tivesen ganas de volver a traballar, ou, bueno, hasta que volvesen a empezar as sesións do mes de outubro, e de momento se desconoce completamente cuál vai ser o texto que se leve ao Parlamento con esa cuestión. Entón, de momento, o único que sabemos é que hai unha oferta dun proceso de estabilización extraordinario que sería un concurso de méritos para o personal que leve máis de 10 anos, o cual é unha aberración e unha risa, decir, porque cuál é a cesura que faz en 10 anos e por qué? Se eu estou en fraude de lei, digamos, desde o momento en que tú incumples a normativa, desde o momento en que incumples a lei, que é ou no momento da miña contratación, ou co transcurso vamos a decir, o transcurso dos 3 anos, por que se lle vai facer un proceso de estabilización mediante un concurso de méritos exclusivamente ao personal que leve 10 anos? Supoño que estará tamén, quizáis, calculado económicamente en función das indemnizacións que habería que pagar polo cese de personal e cuántos millóns de euros pretende aforrar a administración, neste caso a administración AGE, a administración central, pero que será extensible a todas as administracións. Eso é unha burla. Entón, o importante tamén é que as solucións non vayan non vayan vinculadas nin condicionadas por eses cambios normativos, e tamén entender, isto é moi importante e tamén se valorou así da sección sindical, ahora entrarás un pouco a eso, que no momento no que se podan dar eses cambios normativos e non sexan beneficiosos, ou no momento no que desde o propio Consorcio de Función Pública se pretenda acelerar os procesos selectivos sin ter chegado a ningún acordo sobre os mismos, sobre a estabilización do personal, temos que seguir tendo en conta que temos unha folga por convocar e que hai que volver a folga e que debe ser en condicións máis fortes, decimos do sindicato. Tamén que hai que apoiar, isto é importante, apoiar as negociacións
desde o personal. Apoiar as negociacións é, basicamente, está claro, continuar cas mobilizacións. Non é o mismo negociar facendo sentir cual é a postura da plantilla que está demandando realmente unha solución á súa temporalidade, que con unha plantilla ou con un personal que abandonou a movilización. De momento, isto é moi importante, non hai un triunfo, non hai nada especialmente positivo. Hai simplemente un paso que hai que tomar con moita cautela e que nos dá pé a dar outros pasos. Pero isto é, nos facemos o símil da carreira de fondo. Hasta ahora foi o entrenamento e o que sonou agora foi o disparo para lanzarse, pero ahora ven o fondo. Noelia. Pois así é, Martín. Tal e como dis, non? As mobilizacións ahora mesmo sempre foron importantes e sabemos que dan resultado, pero a partir de agora, co inicio destas negociacións son fundamentais. É fundamental que a xente, que se nos vexa, que a xente vexa a nosa loita. Temos organizado xa, así a corto plazo, unha serie de mobilizacións que vos vou a comentar agora e que, bueno, as cales vos invito a participar a todo o mundo, non só o personal do consorcio, sino a outro personal temporal da Xunta, dos concellos, que este na situación de abuso que estamos nós, non? Que sabemos que é así, non? Que hai moita xente que está nesta situación. Entón, vamos a facernos ver na Volta Ciclista a España en varias etapas. O sábado día 4 vamos ir á etapa de montaña en Mos. O domingo día 5 vamos a estar no final da volta na contrarreloxo en Compostela. Nos citamos na Alameda sobre as 3 da tarde para organizarnos. Xa hai un grupo bon de persoas que van a ir, pero vamos, que vos animo a acercarvos e a que se nos vexa. O lunes 6 estaremos na inauguración do curso escolar donde queira que sexa. Ali estaremos co señor presidente inaugurando o curso escolar das compañeiras das escolas infantiles. Por parte do sindicato, da sección sindical, polo momento, a corto prazo, este é o que temos organizado, pero vamos a seguir organizando movilizacións, vamos a seguir anunciando esas movilizacións para que poidades participar e, como decía Martín, fundamental que se nos vexa, fundamental que se sinta que a xente quere solucións e solucións para todo o persoal que está nesta situación. Solucións que nos encaixen, non? Hai previsto tamén para o 25 de setembro unha convocatoria da que polo momento non temos moitos datos, vos daremos datos cando os teñamos porque está organizada por diferentes plataformas, pero que a CNT vai apoiar. Xa vos iremos dicindo. O que si sabemos é que posiblemente será movilizacións en Madrid, pero, bueno, xa vos iremos informando. E eu, insisto, importante que participar nestas movilizacións para presionar neste momento tan importante e tan fundamental de negociacións que levamos buscando durante tanto tempo e que esperemos que vayan a bo porto. Xa iremos vendo e xa iremos informando. Ok, efectivamente, si te parece non hai así grandes preguntas no chat, entón simplemente quería contestar unha que se fixo por aquí, que fixeron ao principio, que me pasaron, non me acordo como é. Dime aquí, si o acordo depende da Xunta ou só do consorcio. Vale. É importante tamén, claro, estas cuestións formais importantes. A negociación se fai co consorcio porque, en principio, digamos, é a parte empresarial das traballadoras do consorcio. Pero, efectivamente, hai se fora un acordo de outro tipo, non se necesitaría máis, ou con unha empresa privada, de outra maneira, pero no emprego público sí que se necesita ser refrendado en outro sitio. Entón, sí, efectivamente, ten que ser, en principio, refrendado por función pública. Pero, bueno, é outra cuestión que, en todo caso, debemos entender, e eu entendo así, porque non cabe de outra maneira que cando o consorcio
por medio da súa xerencia e dos seus cargos, que faz negociacións tamén coas secretarías técnicas da Consellería da que depende, que é Política Social. Non vai a levar de ninguna maneira unha negociación sin coñecer a postura de Función Pública, sin estar coordinado con Función Pública e sin coñecer os límites de Función Pública. Quero dicir que igual que desde a propia sección sindical que negocie, que lógicamente se negocia a través dunha comisión, dun pequeno grupo, sabe cuáles son os mandatos do sindicato e da sección sindical e cuál é o marco no que se move, é evidente que o consorcio, na figura da xerencia ou de quen negocie, está nos marcos que lle marca a Función Pública e que cando o negocio vai a facer xa, lógicamente sabendo que é o que lle vai permitir Función Pública e que non. Entón, por ese lado, non é que non, o sea, bueno, va a ser así, non a cuestión de preocupación. Non hai moito máis. Non sei se queres aí decir algo aí máis para rematar, Elia. Nada, eso, simplemente que hai que continuar ca loita, con ganas e con, bueno, e ca tranquilidade de que loitamos por cuestións que teñen que ver ca xusticia, non? Non loitamos por algo que non nos corresponda, sino por algo que temos máis que merecido e bueno, e esperamos que a xente siga apoiándonos como a todo agora e continuar con esta loita hasta o final, Martín, hasta que consigamos hasta que ganemos. Continuar hasta que ganemos. Hasta que ganemos. Hai un ano non parecía ni que fóramos a empezar, E ao final, eso, bueno, tamén quero valorar ese traballo de toda a sección sindical, porque a veces tamén parece que o traballo fan as tres persoas, o sea, o traballo, a importancia está no pequeno grupo que quizáis salga a palestra ou non sei, ou apareza máis dando a cara, ou as súas caras e os seus nomes sean máis conocidos, pero tamén hai que valorar que isto é un traballo de moitas dúcias de personas, que isto foi preparar estas folgas, levarlas a cabo, foi, non sei, un esforzo militante moi importante de moitas persoas que non sei, da súa maneira, desde as súas posicións, anónimamente, o traballo foi moi importante, non, Elia? Foi descomunal. Descomunal. Eu quero aproveitar isto que dis para, bueno, reivindicar o traballo de unhas persoas, un grupo de traballo que non estaban no comité de folga, pero é un grupo de traballo paralelo que é o que mantén contacto con todas as escolas de Galicia e con todos os centros de día de Galicia. Son unhas cuantas mulleres que se encargan de manter ese contacto, de informar a xente, de recoller todas as cuestións que lles queiran aportar, cuestións a veces agradables, a veces non tanto. Sin elas non teríamos a forza que temos, porque elas son o gancho. E tamén outras persoas que, sin estar no comité de folga, nin estar no grupo de traballo, neste grupo de traballo que vos menciono, fan outros traballos de asistencia a mobilizacións, de colocación de pancartas, de comunicacións no Facebook. O sea, non somos as 5 ou 6, bueno, creo que somos só 8 persoas no comité de folga, non é esas 8 persoas. É que hai outras persoas detrás que fan un traballo espectacular, porque vos aseguro que a veces nesas chamadas que vos comento do grupo de traballo non, bueno, en ocasións non son moi agradables e, sin embargo, aí están estas mulleres dándoio todo. E o resto da xente igual, apoiando cada un como pode. Cada un pode, pero facendo continuamente, levamos así casi un ano, vamos a seguir e esperemos que esos grupos medren para ter cada vez máis forza, para que realmente se vexa o que somos capaces de facer, como digo, as mulleres do consorcio. Esta loita que non dábamos un peso por ela, non? Cando comezamos, que neste momento conseguimos que se senten a falar con nós
e como din, de boa fe e con toda a cordialidade do mundo. E, bueno, un gran paso, pero a día de hoxe non conseguimos nada. Hai que seguir loitando. E eso, nada máis. Gracias a, bueno, a todas as compañeras que están aí, porque senón isto non sería posible. Efectivamente. E eso, bueno, me quedo con eso. Hai que seguir e recordar que a folga foi moi compleja, moi complicada, moi complexa, quer dizer, polas cuestións estamos falando de centros de centros de traballo espallados por todo o país, moi pouco personal en cada centro, e, bueno, se conseguiu parar prácticamente todos os centros nun momento dado, salvando os servicios mínimos que, bueno, estaban bastante máis alá da legalidade, e aínda así se foi capaz de facer. Importante tamén recalcar antes que se estaba dispostas a ir moito máis alá e que se teña en conta que se chegará moito máis alá tamén. Sí. Entón, esperamos que as negociacións sexan serias, porque se non son, tamén os límites estarán marcados en outro lugar. E, bueno, con isto, daros as gracias a todas as persoas que axudastes tamén en toda esta loita e que seguides apoiando. Recordar que tamén hai moita máis xente, aparte dos traballadores, apoiando todo isto. Recordemos que se trata tamén de traballos, bueno, non sei se é correcto decir asistencial, porque eu igual non sei moito a palabra exacta, pero, bueno, que se traballa con persoas que son vulnerables, que houve tamén moito apoio dos usuarios, das súas familias. Tamén hai que valorizar esta situación, e a todas as persoas que, da súa maneira, pois tamén diron o seu apoio, aunque simplemente fora, non sei, unha simple, ou simplemente de maneira verbal, un simple apoio de calquera forma. Como sempre, sabedes que isto vai quedar aquí na canal de YouTube para quen a queira ver. Agradecer a todo o mundo que vexa isto. Como sempre, do sindicato estamos para atendervos no que necesitedes. Está a sección sindical para acoller calquera inquietude ou calquera situación, calquera circunstancia que aconteza ao persoal do consorcio. E, bueno, de momento hasta aquí. Informaremos do que vaya pasando e esperemos que pase o que queremos nós. E, bueno, pois veña, gracias, Elia. Vémonos en outra, que sempre un placer. Ok, veña, hasta logo a todos.